Estados Unidos no século XX e XXI. Cronoloxía dos feitos máis importantes acadados dende 1929 ata 2020. Que pasou entre 1898 e 1929? Na década dos 80, Estados Unidos deulle un xiro á política exterior e converteuse nunha potencia imperialista. Esta política culminou no 98 coa Guerra de Cuba, na que España perdeu as últimas colonias. Esa expansión dirixiuse cara ao Caribe, o Pacífico e China. O soño imperial estadounidense. Como poderíamos explicar o porqué do expansionismo? Con dous factores, o económico e o ideolóxico. Económico. Foi debido ao gran crecemento da industria e do comercio, xa que requiría de novos mercados para os excedentes de capital e de produción. En 1900, Estados Unidos era a terceira potencia naval do mundo, por detrás de Reino Unido e Alemaña. O factor ideolóxico. As elites políticas e intelectuais apoiaron as teses imperialistas baseándose na misión civilizadora de Estados Unidos. A derrota dos povos indios e do sur na Guerra de Secesións afirmaba a superioridade racial e cultural anglosaxoa, base de identidade estadounidense do século XX. Tras a Paz de París en 1898, Estados Unidos fíxose co control de Cuba, onde impuxo un autogoberno limitado, mentres que en Puerto Rico estableceuse un goberno civil sen autonomía ata que en 1952 se lle concedeu o estatus de Estado libre e asociado. En 1903, o presidente Theodore Roosevelt puxo en marcha a construción dun canal que unise o Pacífico co Caribe. Para iso, buscou a cesión da provincia de Panamá, que pertencía a Colombia, pero ante a negación do Parlamento colombiano, optou pola ocupación tras declararse Panamá Estado independiente. Estados Unidos ante a Primeira Guerra Mundial. A Primeira Guerra Mundial foi recibida en Estados Unidos cunha declaración de neutralidade por parte do presidente Wilson, que pese aos ataques dos submarinos alemáns aos barcos mercantes e de pasaxeiros, mantivo a neutralidade ata abril de 1917. Wilson intentou negociar a fin do conflicto, pero que conseguiu con isto? Foi grazas á neutralidade de Wilson que conseguiu gañar as eleccións de 1916 e expoñer a súa proposta de paz sen vitoria. Pero en 1917 Estados Unidos decidiu intervir na guerra a favor dos aliados. A guerra introduciu novos mecanismos de organización económica que favoreceron a centralización e o control do Estado sobre as industrias bélicas. O desexo de esquecer e volver á normalidade tras o conflicto intensificou o nacionalismo intransixente e unha reacción conservadora que propiciou o triunfo do republicano Warren nas eleccións de 1920. Década de 1920, conservadorismo e prosperidade. O Congreso rexeitou en 2 ocasións a proposta do presidente Wilson de crear unha sociedade de nacións e Estados Unidos desvinculouse deste proxecto e volveu ao tradicional illamento. Coa chegada de Harding á presidencia, iniciouse unha nova etapa, os felices anos 20. Os felices anos 20 estivo marcada pola fe na economía, na prosperidade e na ausencia das restricións ás leis do mercado. Tamén os avances tecnolóxicos, os grandes beneficios empresariais, proteccionismo e as novas pautas de comunicación e consumo, como radio, cine e automóbil, marcaron a década. Do crack do 29 á Guerra Fría. A Gran Depresión e o New Deal. Cando se produciu o crack da bolsa neoyorquina no 29, era o presidente republicano Herbert Hoover, defensor da política de prosperidade. Hoover representaba a nova e moderna América e tivo que afrontar as terribles consecuencias do crack e da Gran Depresión que o seguiu. Ao estourar a crise, Hoover intentou facer fronte a ela mediante un programa liberal que resultou insuficiente. E foi debido a esa inacción o que favoreceu o triunfo do demócrata Franklin Roosevelt nas eleccións de 1932. Cando foi nominado como candidato demócrata á presidencia, prometeu establecer o New Deal co pobo americano, o cal se baseaba no intervencionismo estatal na economía, pero con flexibilidade e consenso. Non foi ata finais de 1938 que o New Deal demostrárase ineficaz. Fin do illamento, Segunda Guerra Mundial. Roosevelt achegouse a Europa e no 1933 recoñeceu o réxime soviético para frear o expansionismo xaponés
e así poder abrir novos mercados en Asia. Non foi ata 1941 que Estados Unidos declaroulle a guerra a Xapón tras esta atacar a súa base naval Pearl Harbor. A guerra supuxo o maior esforzo bélico, productivo e financeiro da historia dos Estados Unidos ata daquela. Este esforzo absorbeu a man de obra amparo, incrementou a produción de materias primas e alimentos e favoreceu o desenvolvemento de novas técnicas de produción. Tamén fomentouse a investigación aplicada ao armamento e, para poder facer fronte ao gasto de guerra, aumentáronse a presión fiscal e limitáronse os dereitos laborais. A Guerra Fría, a contención do comunismo. Para evitar que a desmobilización das tropas provocase un aumento do desemprego, o presidente Harry Truman aplicou un programa de construcción de obras públicas e de aumento de déficit orzamentario. Este proxecto recibiu o nome de Fair Deal, ou Trato Xusto. Tamén puxo en marcha o Plan de Axudas Económicas Europeas, coñecida como Plan Marshall. A sociedade estadounidense enfrontábase a varios problemas. Dende 1947 comezou a actuar o Comité de Actividades Antiamericanas contra supostos comunistas. Isto deu pé ao comezo da caza de bruxas de Joseph McCarthy, senador que emprendería unha dura campaña contra calquera sospeitoso de ser comunista. Durante a presidencia do xeneral Eisenhower, reducíronse os gastos públicos para equilibrar o orzamento, e os sectores productivos que máis medraron foron os de bens de consumo, como a roupa de fibras sintéticas, plásticos, electrodomésticos ou aparellos electrónicos. A aparición de problemas sociais. A parte dos aspectos relacionados coa Guerra Fría, o gran problema da sociedade estadounidense foi o da desigualdade económica e racial. Nos estados do sur, a segregación continuaba vixente e as diferenzas nos niveis de vida entre brancos e negros eran abismais. Non foi ata 1950 que os gobernos estadounidenses comenzaron a garantir a igualdade dos dereitos civís. Estados Unidos, de Kennedy a Biden. Nesta época, Estados Unidos experimentou grandes cambios sociais, coñeceu o fin da Guerra Fría e consolidouse como a gran potencia mundial. Pero nas dúas primeiras décadas do século XXI xurdiron novas ameazas á súa hexemonía e cambios sociopolíticos e económicos substanciais. A nova fronteira de John Kennedy. O demócrata John Kennedy na campaña electoral de 1960 falaba dunha nova fronteira, con dous obxectivos: romper as fronteiras sociais das guetos, das minorías, dos pobres e dos maiores e incorporalos á vida económica, social e cultural. Para conseguilo, optou medidas como mellorar as zonas máis deprimidas do país con novas industrias e servizos públicos, incrementou o salario mínimo e fomentouse a axuda solidaria aos máis necesitados, así como a colaboración en escolas, hospitais ou prisións. Na política exterior, Kennedy transformou o sentido de intervencionismo estadounidense. Xunto aos medios militares utilizouse a axuda económica, especialmente en América Latina, plan que fracasou debido á ausencia de reformas agrarias e fiscais e pola súa continua interferencia na vida política. A Guerra de Vietnam foi o maior programa militar exterior e a crise dos misiles de Cuba no 62 estivo a punto de desencadear unha guerra nuclear. Isto fixo que Kennedy impulsase unha carreira armamentista e unha carreira espacial. O asasinato de Kennedy en Dallas o 22 de novembro de 1963 conmocionou o mundo. O seu proxecto continuouno o vicepresidente Lyndon B. Johnson, quen abordou o problema da plena cidadanía civil e política da poboación afroamericana. A loita polos dereitos civís. A cuestión racial seguía sen avances a finais do século XIX e foron varias sentenzas as que puxeron fin á segregación. A primeira en 1954, onde o Tribunal Supremo declarou inconstitucional a segregación racial nas escolas públicas, e a seguinte en 1957, onde se obrigou a admitir nunha escola de Little Rock. A cuestión racial seguía sen avances a finais do século XIX, pero foron varias as sentenzas as que puxeron fin á segregación. A primeira en 1954,
onde o Tribunal Supremo declarou inconstitucional. A cuestión racial seguía sen avances a finais do século XIX, e foron varias as sentenzas que puxeron fin á segregación. A primeira en 1954, onde o Tribunal Supremo declarou inconstitucional a segregación racial nas escolas públicas, e a seguinte en 1957, onde se obrigou a admitir nunha escola pública a 9 nenos afroamericanos. Martin Luther King convocou unha concentración no 1963 en Alabama, onde pronunciou un dos discursos máis emotivos da historia de Estados Unidos, chamado I Have a Dream. Johnson decretou a Lei dos Dereitos Civís de 1964, onde se prohibía a discriminación racial en centros públicos, no goberno e no emprego, e a Lei de Dereitos Electorais no 1965, onde se impedía calquera limitación ao dereito ao voto. Protagonizáronse numerosos actos de protestas na defensa dos dereitos civís de distintos colectivos, poboación indíxena ou hispana, mulleres, afroamericanos. Neste contexto, Johnson puxo en práctica o seu programa de Gran Sociedade, que introduciu os valores de solidaridade e de cooperación na sociedade americana. A era conservadora. Debido á Guerra de Vietnam, a actitude dubitativa na loita contra o comunismo e a tensión social deu lugar a que Richard Nixon gañase as eleccións no 1968. Nixon, durante o seu goberno, tratou de reducir a presenza do Estado na economía e na sociedade e, a súa vez, tratou de reducir as leis contra a segregación racial. Nixon sería substituído por James Carter no 1976. O republicano Ronald Reagan chegaría á Casa Branca nun momento de relanzamento relixioso, que se identifica coa nova dereita americana. Os seus valores eran a relixión, o patriotismo e a defensa da familia. Practicou unha política económica neoliberal, aplicando recortes no gasto público excepto en defensa. Reduciu o gasto en educación, en sanidade ou en axudas aos desfavorecidos. Tamén se opuxo á emenda pola igualdade de dereitos, aínda pendente hoxe de aprobación. En política exterior, Reagan quixo devolver a Estados Unidos o seu papel de líder mundial, para o que recuperou o discurso patriótico da Guerra Fría. A distensión deu paso así a un rearmamento que perseguía a recuperación da hexemonía. O século XXI. O triunfo de George Bush fillo nas eleccións de 2000 alterouse de repente co atentado do 11 de setembro de 2001 ás Torres Xemelgas de Nova York, que condicionou desde entón a política exterior de Estados Unidos. No 2003 comezou unha guerra non concluída aínda contra o yihadismo e as organizacións terroristas de corte islamista, con Irak e Afganistán como escenarios. Nas eleccións de 2008 gañou Barack Obama, o primeiro presidente afroamericano. A súa vitoria deulles esperanza ás minorías, un cambio de tendencia en política exterior e interior que só en parte colmou as expectativas. As reformas sociais foron a atención sanitaria, a atención na educación e a recuperación da economía. No 2016 gañou as eleccións o republicano Donald Trump, o cal iniciou un mandato impregnado de populismo, radicalización social, nacionalismo supremacista e rexeitamento das políticas sociais.